Cuarto día de folga no transporte e segundo nesta semana. Hoxe os delegados sindicais de CIGA, UGT e Comisións Obreiras, acompañados dunhas 40 persoas máis, presentáronse na delegación da Xunta en Pontevedra. Alí foron recibidos polo delegado de Transportes da Xunta na cidade, quen recolleu todas as súas reivindicacións. Dende as centrais sindicais solicitan polo ben da cidadanía unha reunión a tres. Din que é fundamental sentarse a negociar o plan de transportes Xunta, sindicatos e patronal. De non ser así, os sindicatos advirten que a folga continuará de xeito indefinido e que a vindeira semana se mobilizarán ata chegar ao edificio da Xunta en San Caetano. Dende os sindicatos din que non piden que se cambie todo o plan de transportes, pero sí que consideran indispensable que se garanta o uso pro público e a calidade do traballador nas empresas. As centrais sindicais defenden as melloras, pero nunca a precariedade en ningún sector.